Días a todos e todas, bons días como sempre a Ribeira, xa nunha etapa entrando en esta fase 2 no que lóxicamente o número de noticias e novedades que podemos ir transmitindo son menores, pero de todas formas creemos que algunha teñen a importancia suficiente como para seguir mantendo este contacto tan directo con toda a ciudadanía a través deste medio que creo que foi tan útil e produtivo. En estes momentos, decir que xa a zona azul despois dunha semana de probas ven actuando con normalidade, o cual quere decir que se algún vehículo está máis de pode ser sancionado, non? Polo tanto, quero advertir unha vez máis esa posibilidade porque o Concello o último que quere é ter que sancionar a calquer veciño, non? Pero é unha medida de incentivación e de mobilidade dos vehículos para intentar mellorar compras no Concello e, polo tanto, pedimos o máximo respeto. Por outro lado, decir que o Goberno dou marcha atrás nunha medida que conocíamos este fin de semana, que é a posibilidade que o pádel xa se poda practicar por parellas, que é como temos nós precisamente as instalacións. Por eso, a partir de o que é o próximo mércores abrirase a instalación con unha serie de medidas correctoras como é non poder utilizar as duchas e outra serie de cuestións que creemos que en estes momentos debemos seguir mantendo esas medidas de desinfección o máximo posible e a veces o uso indiscriminado delas pode levar a que non se controle nun momento determinado esa desinfección, non? Por outra parte, decir que xa podemos ir ás playas, xa se pode bañar. En estes momentos hai moi pouca xente que necesite, que polo tanto poda utilizar as playas, polo que eu pido a responsabilidade. Si fallamos agora que non temos xente, imaginar as medidas que vamos a ter que meter de control pois nos meses de xullo ou agosto. Polo tanto, xa sabedes que cada persoa ten un espacio que debe ter de 4 metros cuadrados e o resto dos grupos ten que estar como mínimo a unha distancia de 2 metros. Non? Por demais, decir que agora vamos a reunión cos responsables da guardería para ver as fórmulas ir reintegrando os alumnos e as fórmulas nas que se pode ir pouco a pouco abrindo que esta infraestructura tan importante agora para a conciliación da vida laboral e familiar, non? Iremos nos próximos días dando conta dos avances que teñamos en estos e en outros, digamos, servicios municipales que xa empezan a funcionar con normalidade. Polo tanto, o de sempre, moito ánimo, arriba esos ánimos. Estamos salindo desta, pero para salir definitivamente temos que seguir cumplindo as nosas medidas de autocontrol, de responsabilidade. Así que, xa de sentidiño, arriba Ribeira, ánimo a todos, arriba Ribeira.
Nunca imaginei que sentiria tanta falta de alguém. Nunca imaginei que uma amizade hoje seria assim. Nunca imaginei que olhar nos olhos enquanto brigamos faz toda a diferença. Oh, diferença, oh, yeah, yeah. Quando a quarentena passar, eu quero aproveitar. Vou amar até dizer chega. E se o mundo acabar, até pode acabar, mas vou viver contigo na cidade celestial. Baby, tenha fé,